No concello de Xove, antes de que houbera fábricas para que a xente fose traballar, todas as persoas e animais traballaban nas leiras e nas hortas, pois había que sementar a terra para que os alimentos creceran. Na zona máis húmida dunha horta de Xove vivía Icía. Icía era unha miñoca moi alegre que tiña a súa casa debaixo da terra, porque prefería vivir ao fresquiño do subsolo cas vistas a ceo aberto. A Icía gustáballe moito comer raíces, pero o seu prato favorito eran as follas verdes crocantes da leituga. Na mesma horta vivía Roi, o caracol, pero, a diferenza da súa veciña Icía, Roi prefería a zona máis soleada do terreo para saír a pasear paseniño, porque el sempre ía a modiño. Como Roi andaba sempre coa casa ás costas, non lle preocupaba demasiado cando chovía. A pesar de que Icía prefería a sombra e Roi o soliño, si había algo que lles gustaba por igual a ambos, a leituga. A Roi tamén lle gustaba trincarlle o dente a unha folla de leituga fresquiña da horta na que vivían. Ese era o motivo polo que o verán era a estación favorita dos dous, pois era cando máis se sementaba e crecían as leitugas. Mais Roi tiña un problema. Non podía facer os buratos na terra para sementar as leitugas, pois tiña os brazos demasiado curtos para coller nin sequera un pequeno furador, non digamos un pico ou unha pá. Así que Roi non podía sementar o seu prato favorito, e iso poñíao triste, porque a el encantaríalle cultivar un montón de leitugas para así poder comer toda a ensalada que lle apetecía. O 13 de xuño, un pouquiño antes de que comezara o verán, toda a veciñanza de Xove vai camiñando á Rigueira, a unha romaría que teñen ali que se chama o San Antonio Ventureiro. A esa festa chamanlle romaría porque sempre se vai andando e polo camiño hai moito tempo para falar, coñecerse mellor entre os veciños e as veciñas, compartir, cantar e festexar. Roi e Icía saíron camiñando en romaría ao San Antonio Ventureiro da Rigueira aquel 13 de xuño. Ao igual que toda a veciñanza da súa horta camiñaron xuntos. No camiño da romaría, Roi e Icía foron parolando de todo un pouco, falando de que tal lles foi no inverno, de se fixera moito frío, e tamén foron compartindo gustos e opinións. Como a quen di, aproveitaron o tempo do camiño ao San Antonio da Rigueira para coñecérense mellor e facérense aínda máis amigos. Que me dis? A leituga tamén é a comida que máis me gusta a min, dixo Icía. Sí, que ben! As miñas estacións favoritas son a primavera, na que estamos agora, e o verán, que estamos a piques de iniciar, pois vai ser cando máis leitugas van crecer na nosa horta. Claro que sí, concordo contigo, volveu dicir Icía. É unha mágoa o meu problema, respondeu Roi con pesar. E logo, que problema tes, Roi? Pois que me encantaría cultivar moitas leitugas, mais os meus brazos son demasiado curtos e non podo recoller as ferramentas para facer os buratos na terra e botar a semente. Icía contemplou o seu veciño cun gran sorriso, pois acababa de ocorrérselle unha gran idea. Roi, eu podo axudarche a facer os buratos para a semente, pois son unha miñoca e vivo na terra. A miña especialidade é facer buratos. De repente Roi púxose moi contento, pois a súa veciña e amiga Icía acababa de dar solución a un dos seus maiores problemas. Ela axudaríalle a facer os buratos para a semente e cando viñera o verán podería cultivar moitas leitugas. E como tamén eran o prato favorito de Icía, a Roi ocorreuselle que, a cambio da súa axuda, el podería compartir coa súa amiga as leitugas da colleita. Deste xeito, os dous se axudaron o un ao outro e saíron gañando, pois
pois ambos desfrutaron todo o verán das ricas e aprezadas leitugas da súa horta. Por iso é tan importante pasar tempo de lecer coa nosa veciñanza, falando e compartindo os nosos problemas. Os lazos cos nosos amigos e amigas fanse máis fortes e as complicacións que atopamos na nosa vida adoitan suavizarse ou, como lle pasou a Roy, solucionarse. E esta era unha das razóns polas que a romaría do San Antonio Ventureiro da Rigueira era tan importante no municipio de Xove. Como era unha festa que xa comezaba polo camiño e duraba todo o día, axudaba a fortalecer os lazos de amizade entre os veciños e veciñas das parroquias de Xove. Para que despois no verán, que era a época de máis traballo nos campos, todos os veciños e veciñas das parroquias de Xove contaran coa axuda os uns dos outros.